Despois de moitas semanas co augo pescozo, o pequeno comercio comeza a ver a luz ao final do túnel. A fin das restricións máis duras están a animar as vendas nestes primeiros compases da primavera. En Vilagarcía, por exemplo, a fin dos peches perimetrais tradúcese no desembarco na cidade de moitos clientes procedentes dos concellos próximos. Moitísimo mellor a diferencia, como día a noite. O sea, de feito, que podan vir os nosos clientes de alrededores de Vilagarcía está sendo, pois, bueno, pois como, non sei, agua de maio, non, para os comercios. A xente, de feito, incluso a xente cho comenta, aos clientes que veñen, estamos encantados de vir, a xente necesitaba eso, e os comercios tamén, por suposto. No colectivo de comerciantes confían en que a situación se manteña estable para non ter que dar pasos cara atrás. A verdade é que a xente está comportándose maravillosamente e sabemos que os clientes queren eso, quero decir, queren que non haxa casos, bueno, manteñen as distancias, todas as normas, digamos, de hixiene, de seguridade, as siguen mantendo, o sea, que esperemos que isto siga e se alargue no tempo. Con todo, Zona Aberta entende que no actual contexto seguen a ser moi precisos estímulos por parte das administracións para salvar moitos negocios. Ven con vos ollos os 330.000 bonos cun saldo de 30 euros cada un anunciados pola Xunta. Todo o que sexa fomentar o consumo no pequeno comercio, por suposto, agradécese, tense en conta moi positivamente. Bueno, aquí en Vilagarcía temos a experiencia do Son da Casa que funcionaron fantásticamente. Esperemos que estes bonos, que máis ou menos siguen o mesmo criterio que os feitos aquí, pois permitan ese aumento de, bueno, pois de gasto nos establecementos comerciais pequenos que, bueno, por suposto, esperemos que a campaña funcione moi ben. Pero ademais o colectivo continúa desenvolvendo iniciativas pro fomento das vendas en Vilagarcía, a última unha feira de stock este pasado sábado. A xente quedou moi contenta porque foi un bo resultado para os comerciantes, a asistencia de público foi bastante boa, sobre todo na mañán, non? Pero bueno, resultou moi ben tamén porque o tempo pois nos acompañou e bueno, foron 20 establecementos comerciais de aquí de Vilagarcía que sacaron bastante stock do que tiñan previsto xa para avanzar na nova campaña. E ademais están a traballar xa na campaña do Día da Nai trala boa acollida da do Pai.